Pois sí, hoxe veño basicamente porque estou abraiada coas cousas que estou vendo, coas cousas que estou escoitando, porque, a ver a que non o saiba, pero eu, ademais de facer o parvo en internet e traballar como entrenadora emocional, e de risa, escribir, facer teatro, etcétera, etcétera, pois tamén son maquilladora profesional e perruqueira. Pois, mirade, desde fai máis de 20 anos. E levo vivindo no medio de secadores, tubos, perrucas, peinas, que como lle chamábamos nós, maquillaxes, brochas, pois uns 38 anos e medio. Ou sexa, os que teño. Polo tanto, sei un pouquiño do que falo. Xa vin pasar moitas cousas, moitas modas, moitas historias. E, sinceramente, últimamente eu creo que se nos está indo un pouco de man. O tema está se nos fue de las manos, se nos fue de todo. Agora resulta que pasamos de cousas que a mí xa me parecen moi graves, como que, pois, a ver, se estás atendendo ao público, tens que estar presentable. Presentable, por suposto, quere dicir maquillada. É dicir, que eu pregúntome, eu mírome aquí, esta cámara, mírome no espello, e digo eu, que é o que teño eu que non é presentable na miña cara? Que lle pasa para non ser presentable? Que mal lle pode facer a alguén ver a miña cara así? Acabo de salir da ducha fai 20 minutos. De feito, o pelo ainda está mollado, está secando. Pois isto é o que pasa. Parece ser que se estás de cara ao público tens que estar presentable e iso significa que te tes de maquillar. Pero aos homes nadie lle di que se teñen que maquillar para estar presentables. A eles sí que lle vale a súa cara, como é normal, por outra parte. Pero resulta que a nós non. E isto a mí dimo xente con toda a inocencia, sin maldad ninguna, xente que non gana nada con isto, máis ben todo o contrario. E a mí isto faime reflexionar un montón. En que momento nos dixeron que nós non valíamos? Pero xa non é iso. É que agora vexo que esta semana, por exemplo, sen ir máis longe, sale na televisión, bueno, unhas recomendacións de como maquillar a nenas de comunión. Que? A nena da comunión? Como maquillala? Pois como toda a vida, lavarlle a cara con agua e xabón, secarlle ben e tirando millas. Pois non. Resulta que agora hai que disimular imperfeccións, dar un tono, todo moi natural, o sea, que non se note. Que non se note, pero que vaya maquillada. Eu pregúntome de onde, hostia, sale isto, porque a mí xa me fan falar mal. E mirade onde estou. Estou no meu estudio de maquillaxe. Sí, eu vivo desto tamén. E eu pregúntolle agora xa aos colegas e colegas que se dedican ao mesmo que me dedico eu. Espera de un momento, xa vou! Ao mesmo que me dedico eu pregunto, a vos de verdade sacades tanta rendibilidade con isto? Isto damos de comer? Que unha rapaza que se maquilla unha vez na súa vida para a primeira comunión de verdad é tan importante para os vosos bolsillos que hai que venderlles? Que vas a ganar? 10 euros máis? 15 euros máis? Se lle cobras 20 xa para matarte. Así de claro, para a merda que lle vas a facer. Iso realmente é tan rentable? E aínda que fora. O sea, ti mandas unha mensaxe a esa rapaza que a súa cara non vale. Hombre, vale para o día a día, pero para algo tan especial non vale. Ti mandas esa mensaxe a unha rapaza creándolle unha seguridade para a vida, porque non sei se vedes que estas mensaxes que mandades con 8 anos quedan aí e depois non hai Dios que as quite. É tan importante facturar esos 10 euros máis? Para iso, pregúntome eu, porque aquí hai parte de responsabilidade de todo.
os pais. Vale, escoitei comentarios como se a rapaza quere, lo pasa ben. Mirade, se nós nacéramos con criterio e con capacidade de autosuficiencia, seríamos como as plantas, sabedes? Dios faríanos así, nacer como as plantas en calquera sitio sin pais que nos acompañaran. Cando nos puxo pais e demais familia adultas para acompañarnos, para guiarnos era porque non temos esa capacidade de decisión, de autosuficiencia, de razoamento, como para saber que é o que nos convén e que é o que non nos convén. Pero polo visto teñen máis sentido os rapaces que moitos maiores, polo visto. Pero bueno, esa é a miña opinión, Esa é a miña opinión. E non sei se estades caendo na conta das mensaxes non só que lle estamos dicindo aos demais, sino que nos estamos dicindo a nós. Eu traballo desto. Eu sei-me maquillar, natural, sin natural, exagerada, de todo. Eu enseño a xente a maquillarse. Pero que enseño? A maquillaxe é unha ferramenta que pode ser por divertimento, que pode ser pois para algo especial ou para sentirme distinta un día. E tamén pode ser para tapar cousas que non quero enseñar. Se eu tive unha mala noite non a teño por que ir contando por aí. Non? Se eu digo, pois prefiro tapar as olleiras e cambiar esta mala cara para que a xente non me está preguntando que che pasa, moi ben, pois a maquillaxe axúdame a guardar segredos, fantástico. Pero en que momento a mí me fixeron creer que esa é a miña piel verdadeira que a outra non vale? Estamos tontos? Ou que estamos? A ver, vos non vos dades conta de que esas son as mensaxes que mandan as grandes empresas para que caigamos no consumismo, joder? E nos estamos caindo nesa parida. A ver, é vender a calquer precio. Estades vos facendo ricos por vender maquillajes de comunión? Por decirlle ás rapazas que a súa cara natural non vale? Mirade que eu me estou poñendo dun fuego por dentro que me vai salir pola boca en calquera momento. Así que vou vos deixar. E outra cousa, se vos fijades, a cámara do teléfono, ti ora encéndela e por defecto ponche efecto belleza no nivel 5. Que eu teño que ir co dedo a baixalo ao cero todas as veces. Perdone, señor Huawei, o quen inventara a merda esta. Eu non necesito difuminarme e poñerme a cara co filtro ese como lle poñían a Carmen Sevilla ou a Sara Montiel. A miña cara non me parece mal, é máis, pareceme ben. E cando a maquillo, pois pareceme igual de ben, a veces máis divertida, a veces menos, a veces máis guapa. Pero a natural, encántame. Entendes? Non a teño por que tapar. E agora vou traballar que é subir aquí. Ala, veña. Saudiños. Vos seguid así,